A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, entregou esta mañá á Biblioteca da Pobra a maleta viaxeira contra a violencia de xénero, coa que se busca promover a reflexión, a sensibilización e a concienciación sobre as situacións de vulnerabilidade das propias mulleres. A maleta contén diferentes libros con temática feminista e de igualdade, tanto para público adulto como infantil. Segundo explicou a propia María Rivas, Mavi é unha ferramenta esencial para conseguir unha sociedade máis igualitaria, máis xusta e libre de violencias machistas. Que teñamos sempre presente que nesta provincia, neste momento, temos máis de 2.600 mulleres dentro do sistema Biogen de protección. Quere decir que hai 2.600 familias que para facer a súa vida con certa normalidade precisan de algún tipo de protección policial. Creo que son 2.600 razóns para que dende as administracións fagamos todo o posible para, dende diferentes ópticas e perspectivas e dende a nosa capacidade, seguir traballando no ámbito da loita contra a violencia machista. Dende o Concello da Pobra destacaron a importancia da iniciativa, agradecendo á subdelegación do Goberno por ter reparado na localidade para poder acoller esta maleta, coa que se busca poñer fin a unhas desigualdades que desgraciadamente aínda existen na sociedade. Toda a importancia que ten aínda a día de hoxe seguir sensibilizando e loitando contra a violencia de xénero, e todos sabemos que a violencia de xénero ao final é a punta do iceberg e temos que traballar pois dende a construción de unha sociedade máis feminista, máis igualitaria e terminar pois dunha vez por todas contra terminar coa violencia machista. A maleta viaxeira contra a violencia de xénero permanecerá na Biblioteca da Pobra durante os próximos 3 meses para percorrer posteriormente outras localidades da provincia.